Hola, hola! Que tal, como estades, señoras e señores? Sabedes quen son, non? Sí, claro, son o fontaneiro dos videoxogos e o fontaneiro da túa vida. E hoxe visito a Voltas co Prato. Por qué? Porque hai unha cousa que lle gusta moito a este fontaneiro, que son os champiñóns. E claro, habendo unha festa como hai aquí en Ordes, teñamos que facer algo relacionado con champiñón. Pero non o vamos a adiantar, porque se neste programa as receitas son cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Que está chulo, vístelo? Sí. Vístelo? E ti estás chulo tamén. Eu estou chulísimo, tío. Eu estou moi chulo, Sí. Buah, teño malladísimo, Teño malladísimo, sí, a verdade que sí. Se tivera así mallado o lombo... É a primeira vez que poño unha funda. Sí. É para estreala, Sí. É para estreala. Quédache, ben, a tua talla. Quédame bastante ben, estou contento. Bueno, se non nos seguides nas redes sociais, sabedes que en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas e, ademais, temos un sorteo activo maravilloso, que é o sorteo do libro das receitas do Voltas co Prato, na que non está Fran Cañotas vestido de fontaneiro e videoxogo, non? Lástima, pero está Don Xulio Mato, A vedes? Sí. Está Don Xulio Mato, sí. Vestido sin máis. Xulio Mato, ti xogabas ao videoxogo deste fontaneiro? No. A mí pilloume xa... Mira, puxeron xa música... Cunha adolescencia... Esa é a música de cando o meu personaxe morre, Sí, pois xa pescado. Palmaches, Pero pola contra, Lucía Vázquez, que é unha muller de ben, é unha muller, bueno, versada nesto dos videoxogos. Nova. Nova, tamén, non como a Xulio. Nin tanto. Saberá, ou xogaría, non, polo menos. Ainda xogo. Ainda xoga? Claro. Sí. Home, claro. Mira que che pasa no dedo. Así teño a tendinitis. Digo que de traballar, pero ás veces é... É de videoxogo. Bueno, pois, señores, imos cociñar. Atención a ver o que nos trae Emilia de Vila de Cruces. Ola, son Emilia Naveiro de Camanzo, que aos champiñóns uso moitísimo porque son estupendos, tanto de bote como frescos. E os cociñeiros facedeme unha receta ben ricas de champiñóns. Son sanos, métense no polo, métense na carne, na tortilla francesa, que é o que máis me gusta, en todo. Eu tamén teño un fillo cociñeiro, mámolle pobrecina, que vai ganar unha estrella Michelin cando lle dea. Teño outros fillos, así con veciño para os tres. Pois é rarísimo. Aí estaba Emilia de Vila de Cruces, que nos pedía champiñóns, porque claro, se dicía eu cando empezaba o programa que están de festa, ou mañán empeza a festa aquí en Ordes. Teñen a festa do champiñón, nos bares dan champiñóns, hai absolutamente... Moi ricos, Sí, no, hai champiñóns por toda a vila. É unha pasada, e ademais teñen grandes concertos e demais, así que moitas actividades, podedes pasar por aquí. E nós hoxe, a nosa particular homenaxe do A Voltas co Prato é cociñar con champiñóns. Xulio Mato. Pois mira, eu trouxe unha receita hoxe porque estiven de viaxe hai 2 fines de semana e probei unha receita que me encantou, recheos os champiñóns de boi de mar. Me ca! E despois gratiñados no forno. Para. Ti sabes que cando Mario come o champiñón, Sí. medra. Sí. Se come un champiñón recheo de boi... Pois... Mira! Dense arriba, A mí tenes que me traducir os sons. Sí. Ese é o son de cando medra. De cando medra, vale. Sí, ves? Vale. Ostras, estás facendo enorme. E cando se fai pequeno outra vez? Non, morre. Ah, morre. Ah, non se fai pequeno? Sí, pero eso... É así. Vou ter que xogar, a ver. Lucía, ti que vas facer? Eu vou facer unha super receita de champiñóns que é meta champiñón. Leva 3 cousas distintas, todas de champiñón. Unha crema de champiñón, uns champiñóns salteados e unha terra crocante de champiñón. Que animalada, Hoxe ten un papel protagonista... O champiñón. O dos sonidos, Polo que sea. Pois, señoras, señores, cociñamos champiñóns no Voltas co Prato, quedamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. Córrelo. Fannos falta todos estes champiñóns. A ver si temos o da moeda, que me encanta o da moeda. Bueno, veña, vai dando, Lu. Mira, imos comezar picando un montón de champiñóns
un mogollonazo. Ajá. Non podías ter picado xa? Podía, e despois que fajo aquí. No, digo, porque claro, mira, vamos un pouco xustos de tempo, tal, Pero ti mira, podías ter picamos avanzado, uns poucos e despois xa lle meto eu. Xa dá igual, non? Entón, imos picar así un montón de champiñóns en láminas, neste caso, porque Vale. imos facer varios cortes diferentes co champiñón hoxe. Para a xente na casa, se sodes vagos como a min, véndeno laminado. Tamén. Se o queredes, vale? É mellor laminalo no momento, que o que Bueno. venden laminado ven sequiño xa. Eu non digo nada, pero véndeno laminado, se fai falta. Lucía, ti como limpaches? Mira, estes limpámbolos moi ben, cun paniño así... Espera. Ti non quererás hoxe o super cacharro. Veña, super cacharro. Queres o cacharro? Super cacharro. Super cacharro. Vou dar un truco para cando os champiñóns están moi sucios. Eu, cando o champiñón está moi sucio, o que fago é pelalo. Metémoslle vale. o cuchilliño así por aquí e tiramos. Quitaría a primeira capa como se fose unha cebola, non? Quitamos a primeira capa. Vale, E ademais, cando os queres que estén moi bonitiños, moi blanquiños, por exemplo, hai xente que os come crus en láminas moi finas, Ah, límpalos así e así asegúraste de que non lles queda nada de suciedade. ostras, que guai. E ademais, mira, quedan super bonitos. Mira que blanquiño, que bonito. Vale, queda moi ben, Pois este é o super consello de Lucía Vázquez para limpar os champiñóns, pero o importante destes champiñóns é que van ser como 3 preparacións, entendo, non? Exacto, entón, De champiñón. isto é para a primeira preparación. Entón, temos aí champiñóns laminadiños. E aquí Ole. imos a facer algo que para min é indispensable Veña. na miña cociña. Eu teño desto sempre a moreas, guardado na nevera. Ben, un Que tarro é? 2. É unha mistura de allo, perexil e aceite de oliva. Chámolle allo perello. Non é unha cousa, non é que me vaya a ganar un Nobel por isto. Un allo perello. Pero Hoxe vamos a facer un allo perello, un allo perello. que é perexil, aceite Pero e non é allo. broma, eu sempre teño, isto, Pero escoita, e tes tarros. Tarros. Porque, espera, isto non é broma. Meu sogro tamén o fai. Pero meu sogro fai así tamén fai, el chama yo allo perexil. Bueno, pois eu me... El chama yo mira, o allo perexil. Mira. Entón, o allo perexil, o bo que ten é que ti telo, como está en aceite, conservas un montón. Mételo na nevera, Claro. se aceite de oliva, incluso solidifícase e está aí. E queda aí, pero queda un montón de tempo. Entón, vas facer un filete, unha cucharada de Claro. perello. Vas facer unhas patacas, unha cucharada de Vale, vou perello. apartar isto porque se vexa ben na casa. Se non, Entón, imos o triturar allo eso, perello, porque se vexa ben, que é moi importante, vamos enchufar. Cando empezamos a registrar nomes neste programa? Porque estamos perdendo cartos, non é broma. Aí vai, allo perello. Hola! Trituramos. Tampouco se trata de que quede finísimo. Pero bueno, entón, cada vez que queiramos cociñar algo e queramos botarlle un allo, que sabemos que ven todo leva allo, Que guai. en vez de picar o allo, Pois atención, Galicia, estade moi atentos ao allo perello e a todo o que pasa neste programa, porque no 664-483419 repartimos cartiños, podedes falar con nós se queredes o que vos apeteza, e repartimos 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión dos champiñóns. Sí, encántame ser hoxe esta personaxe. mira, Ole. Xa se che ve. ímolo sentar un poquinho co allo perello Vale, o que faz é sal. mesturar o champiñón, e O un allo poquinho de perello. pimentón. allo Mesturámoslo perello, ben. pimentón e sal. Son poucos, voulle incorporar... Deberían ir ser aínda moitos máis, porque isto despois queda en nada, Como? Que vas a facer con eles? Entón, agora, ponos poñer nesta bandexa de forno con papeliño. Estirámolos así ben estirados. E van ir ao forno, E imos ir con eles ao forno, Ole. porque estirámolos así porque o obxectivo é que sequen, Vale. que tuesten e que perdan a auga. Chea. Entón, despois van quedar moi chiquitines. Ves este pedazo de corte de champiñón? Vexo que, que non se vía ben na casa, e dous, vexo que ti dicías que nos comprara laminados porque perdían ajo e agora queres lle quitar ajo. Moi ben, Lucía. Veña, vamos ao forno. Vamos ao forno, Lucía, veña. Ao forno. Canto tempo, temperatura, máis ou menos? Pois mira, 45 minutos, unha hora a 160. Espero que teñas maxa, non? Tía, Maxia. Teño a maxa, veña. Marchamos con don Xulio Mato, vamos alá. Este é de videoxogo Non, tamén. é que ti de videoxogos non controlas. Ah, vale. Bueno, este é máis da miña época, sí. Claro. Vos con que xogabades, quer dicir? Na túa época foi cando se inventou a roda, non? Sí, sí. Foi daquela, Sí. claro. E o sopapo O sopapo tamén, inventou, o sopapo tamén, sí, Aquela o sopapo tamén.
Nos con que xogábamos? Pois na calle, a pedradas. Bueno, como a nós. Por eso. Pero eso non quita que non xogares tamén aos videoxogos. No, que non había videoxogos. Había dúas máquinas nos bares. Un era o de romper boliñas no tal. Sí. Claro, eu xogaba unha de golf, me gustaba moito. Sí. O Comecocos tamén estaba. Ostras, o Comecocos, é verdade, certo, moi ben. Estaba, Entón, un boi de mar, un boi de mar. Mira, un boi de mar. Este é deses que venden xa cocidos e conxelados, vale? Canto mellor sexa o boi, mellor van quedar os tal. Pero bueno, este cheganos ben para facer a receita. No, para facer a receita, me refiero que tamén escarallar un boi moi bo, dis, é unha lástima mesturarlo con outras cousas. Non os champiños recheos, claro. Disti. Bueno, vexo que estás por aí un pouco de refogado. Aquí teño un refrito de allo, porro e cebola, vale? E deixámoslo aí que vai a... Allo, porro, cebola, ten aquí o refogadiño no cazo e agora está pelando o boi, porque en teoría vai ser o protagonista do seu champiñón. No, o champiñón vai ir acompañado do boi. O protagonista é o champiñón. Perdón. Estamos na festa do champiñón ou na festa do boi? Sí, mira, razón. aquí teño Vale. tomate triturado, vale? Mira, vámoslo coar para que se nos vaya todo o líquido que ten, vale? Que nos quede o que é a pulpa. Vámoslo deixar aí que, mentras se nos fai isto, que se nos cole un pouquinho, vale? Vale. E agora esta carne, según a vayamos tendo, podemos ir botando aquí, Vale, a idea xa é ir a carne toda do boi metendo do boi vai ir para dentro. No propio refogado, non? Eso é. Vale. Mira, agora vamos a quitar aquí. Oye, poñer un peto e entran ganas de traballar, Sí, verdad? Sí, increíble. Bueno, mira. Vamos chamar a nosa convidada mentre Xulio Mato vai engadindo aí o boi de mar. Recibimos cun fortísimo aplauso a Emilia de Vila de Cruces. Un aplauso para ela. Hola, Emilia. ¿Qué tal por aquí? Ponte aquí, por favor. ¿Cómo estás? Muy bien. Benvida, ¿cómo estás? Muy bien. Sí? Sí. É veciña, Esta casi veciña miña é de casi Xulio Mato veciña tamén. miña tamén. Aí está. Sí. Imos a saco porque temos pouco tempo. Mira, Xulio Mato tráeche un champiñón recheo de boi de mar. Mira, Oh, qué bien. Mira, eu vou facer un refogadiño, bueno, estou facendo un refogadiño aquí con allo, porro e cebola. E agora toda esta carne do boi cocido, vamos a ir botando aquí para facer como unha farsa, sabes? Un recheo co que vamos utilizar despois os champiñós. Os champiñós vamos a quitar o tallo e vai ir para aquí tamén. Vale? Entón temos un recheo fabuloso. De feito, mira, vou quitar eso para aquí xa. Soy del mar guapo, soy aquí. Sí. Bueno, sobre todo xe cañotas. Podes dicirlo un pouco máis alto, que non nos coitaron na casa. Digo. Que soy del mar guapo, así que... Moi ben. Televisión. Vai dar un aplauso a Emilia. A primeira verdade que se dixo neste plató en 700 e pico programas. Moi ben, Emilia. Eu digo a verdade sempre. Aí está. Sinceridade. Bueno, esta é a idea de Xulio Mato. Mira, o que che dicía, estou quitando os talos, vámonos picar e van a ir aí co... E por este outro lado teño, ves como está soltando toda a auguiña? Para que nos quede o que é a pulpa sequiña para botar aí tamén. Recende moito, Que che parece, Emilia? Ai, sí, é un marisquiño... Pois imos ver o de Lucía. Veña, arrímate aí. A ver. Arrímate aí. Este non leva marisco. Que tal, Emilia? Este non leva marisco, pero leva 3 champiñós. Este só leva champiñóns. Bueno, leva máis 3. 3 elaboracións. Só leva champiñóns. 3 elaboracións. Champiñóns, un poquinho de queixo crema e así aromatizantes. Pois olle mala cara, cando dixeches. Sí, verdade, Emilia? É que Porque eu son cociñeira tamén. Bueno, que me dis? Parece que vou en desventaxa, pero hai que esperar... Hai que esperar ao final. Pois sí. Mira, aquí estou salteando estes champiñóns cortados en cuartos. Ole ben, Así co allo perello que fixemos agora fai un anaco. Sí. Por outra parte, estou secando uns poucos champiñóns no forno para reducilos e que concentren o sabor e despois picalos e poñelos por riba. Moi ben. E coa metade destes imos facer unha crema de champiñón. Anda. Ves, ahora xa o mirache mellor. sí. Ahora xa o mirache mellor. Sí, sí. Moi ben, moi ben. Bueno, pois, Emilia, eu non sei se preguntarche cal levarías tipo a Vila de Cruces así sin probalos. Se escollerías algún ou prefieres ir pensar? Para todas aquelas compañeiras levo todo. Bueno, pois entonces vou-te deixar ir debatir ali con elas, vale? Veña, un aplauso para Emilia, que está connosco, ven de Vila de Cruces, está no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Ai! Señoras e señores, hoxe chegámonos ao planeta champiñón para celebrar un fungo que tanto outorga poderes en videoxogos como fai as delicias dos máis larpeiros, como a min. Saboroso, asequible e moi versátil. O champiñón é unha alegría que topamos nos mercados os 365 días do ano. Como son de cultivo, é sinxelo botarlles a man e non temos que agardar ao inicio da tempada micolóxica. Aínda así, en Galicia costounos collerlles o gusto, porque os cogomelos, polo xeral, chamámoslles por nomes feos como pan de cobra e cousas aínda peores. Pero pouco a pouco foi-nos virando a idea e agora somos o terceiro produtor de Europa. Unhas 130.000 toneladas entre cogomelos e champiñóns de cultivo.
Ben vedes, este fungo chegou para quedar e ten, atención, dende hai 34 anos, unha importantísima festa en Ordes. Degustación de champiñóns e moita troula. Todo é máis este venres, sábado ou domingo. Outra opción tamén é ir mercar uns poucos e probar as nosas receitas. Xa nos contaredes, como sempre, en @avoltascoprat. Coprat. Poñedemo de que morrín, eso de que morrín. Trabuquei, vamos con Xulio Mato. Pues debe ser o disfraz, porque é raro que trabuques. ¿Verdad? Mira. Mira a Mario, mira a Mario. Ese que é o de atrás, é o champiñón. Sí. Non? Xulio, Mira, dime. estoy facendo un corteciño aquí na cabeza os champis. Por qué? Porque ahora temos isto apagado. Si o fixeches máis veces. Temos isto apagado, que tiña que ter prendido. Entón, mira, vamos a esperar a que nos Eso queza se eso. fixeches máis veces, pero quero como explicas. Claro, no, facemos un corteciño. Ah, bueno, vouche explicar como lavo os champiñós. Necesito cacharro, tiven envidia de... Queres un cacharro? Tiven envexa, sí. Joder, que... Ahora vamos a ter que empezar a limitar o cacharro Sí. porque o pedí de seguido, Sí. Super consello. Mira, como ben dixo Lucía... Espera, oh! Ah, que? Espérate, ahora te lo que pedí, tens que esperar a que salga de aí. Vale. Vale, estate tranquilo, pide outra vez. Ben, Super consello. mira pai. Ahora, Tá? Como sei que saleu? porque fai... Ah, vale. Bueno, como ben dixo Lucía, se están moi sucios, podémonos pelar. Pero como é un pouco peñazo pelalos, eu recomendo telos, o sea, conservalos sucios como están, e no momento lavalos debaixo do grifo, ben lavaos e cociñalos ipso facto. O sea, teu consello é lavalos. É lavalos, pero lavalos e cociñalos, porque se os lavamos e os conservamos, isto é unha esponxa. E pode ser tanto champiñón como calquer cogomelo. Vale. A mí gusta máis lavalos que pelalos. Pois o consello de Xulio Mato é lavar o champiñón. Porque son máis no gallao. Moi ben, moi ben. E se non están moi sucios, cun paño húmedo, quitalos e xa está. Tes aí toda a mestura, non? Está aquí toda a mestura, mira que ven a receta. Unha amalgama das que Ahora- che gustan a ti. Ahora vamos a botar xa. Ves Toda como a cambiou polpa. a pulpa do tomate? Sí, Botamos sí. aí. Non vamos a botar todas, así 3 culleradas. E xa temos o noso recheo, comprobamos punto de sal e pimenta e temos listo, Moi ben. Isto despois vai ir ao forno a gratiñar co champiñón. O único que vas facer vai ser O champiñón rencheo, agora non? vamos a empezar a meter aquí. Mira, Xa vamos a está. empezar a poñer xa aquí. Pois imos coa pregunta de concurso, temos 50 euriños, xa sabedes que eu, Mario, colecciono moedas, así que 50 moedas de Mario que poden ir para vos. Atención, de que enche ou cal é o recheo? 50 euros, non? 50 euros. Claro, non empecemos con tonterías, vamos a dar cartos. Vale, por 50 euros, veña. De que enche don Xulio Mato os seus champiñós? De boi. De mar. De que? De boi de mar. Moi ben. Aí, 664-4834-19, ese é o son máxico de hoxe. Do Voltas co Prato, se escoitades. Vou soñar ese con son, el. se escoitan o do coin, plan, o da moeda, aí está, é que acertastes, vale? Eu xa vou soñar con todos estes ruiditos, Está guai, verdad? Sí, sí, mola. Veña, cando enches aí, avíseme, vale? Vale. Veña, vamos con Lucía. Acho natural as pessoas usarem esses Que isso? cogumelos. Isto non é de Mario, eh? Da igual. Veña, xa está. Estamos xa na festa de Ordes, xa estamos un pouco metidos na historia. Lucía, que Mira. andas a facer? A ver. Pois teño aquí os champiñóns en cuartos que están reducindo. Botelle un pouquiño de viño do Porto, un pouco de pimenta, un pouco do allo perello, e aí van quedar un ratiño máis. Ole. E mentras podíamos ir ao forno, se xa fixeches magia. Isto é un refogado, queres ir ali? Sí. Sí, ves? A ver, espera, ten que soar algo para o forno. A ver, Aí está, veña, vamos. E agora un tachán para Lucía, porque, atención, saíron os champiñóns. Moi ben. Hola. mira, biches, Sí, pero ahora explícanos que pasou, así un pouquiño para a xente que está na casa. pasou que mira ahora como quedaron os champiñóns. Pequeneiros, Aguanta aí, aguanta aí. tostadiños, Hola. Pero super pequechos, pequechos, reduciron mogollón Sí, sí. porque perderon a auga. Estánse vendo perfectamente. E que pasou? Concentraron a sabor. Queres probar un? Sí, por favor. Ahora está tens moi que bo. crecer. Venga, Está potente, verdade? canto tempo estivo no forno? 45 minutos, unha hora. Está buenísimo. Ches. Isto Pero- está super ben. Se temos na casa pero moitos buenísimo, champiñóns que vemos que non vamos usar no día e se van a estragar, metémolos no forno e así, ahora picámolos e Pero así dura. moi bo, Lucía, de verdade, Que animalada, moi bo. Sí, sí. Moi rico. Entón, isto pícalo, pero claro, eu vexo moitas cousas, pero non vexo o prato aínda. Ai, o prato. Non o visualizo.
Entendes? Sí. Deixate un pouco game over. Ti crees? Sí. Xa veremos, xa veremos. Non sei, dame impresión. A ver se... Entón, isto picámoslo así ben, que quede como unha terriña, ves? Ole. Isto é un concentrado de sabor que tamén xo temos guardado na casa, incluso para facer un arroz. Ou para botarlle por arriba calquera cousa en plan topping. Entón, Pero é que lle dá ten que potenciar moitísimo o sabor, Moitísimo. porque sabe moito, claro. e agora, con parte destes champis, imos facer a nosa crema. terceira elaboración A crema. do prato. Imos botar aí os champis. Ostras, champiñón con champiñón con champiñón, Meta champiñón. E agora un barbaridade. pouquiño de queixo crema. Vale. Vale. Podería ser, se non temos queixo crema, pero temos cebreiro, a min co cebreiro tamén me gusta moito. Vale. Isto é moi original, O sea, as dúas cousas que fixeches, tanto o de meter os champiñóns no forno, como esta crema, parecenme unha obra mestra, Gústame. Bueno, unha obra mestra non sei tanto, pero a ver, polo menos Entonces, tentar algo diferente. Prefires que diga que é un desastre? No, Vale. tes razón, por un día que me dixe algo bo... É unha obra mestra, non sei a ou non? que É unha estou. obra mestra. É unha obra mestra. Exactamente. Marcho con Xulio Mato, veña, que imos repartir cartiños, a ver onde imos hoxe, Que anda a xente moi lanzada cos cartos, Pois veña, Xulio Mato, eu estou, imos a Vilanova, Antonio, que é de cereal. Sí, hola Antonio, boa tarde. Hola, buenas. Fai moito sol por Vilanova? Bueno, chágalle, ben. Sí. Está o día. Home, non sei, pero aquí igual estamos a 26 graus, ou Aquí, así, sí, tranquilamente. 25, 26 graus. Aquí máis ou menos. máis ou menos, non? Sí, pero aí te lo mar. Claro. Sí, estou no vendo despejadiño. Meca. Ves? Bueno, só temos un pouco de envexe, pero tampouco moito, non vades ti pensando. Bueno, é bastante. Ti bastante, non? Ve, Antonio, por 50 euriños, dime de que enche Xulio os seus champiñóns. Creo que de boi de mar. Moi ben, de boi de mar, moi ben, hai dixo de boi de mar. O coin. Aí está, Aí. moi ben, un aplauso para Antonio que leva os 50 euros. Moi ben. Gracias. Aí está. Antonio, antes de despedirte, non sei se eres fan do champiñón petit, quen crees que vai gañar hoxe? Home, pois a min gustame todo, champiñóns, etc, gustame. Eu falo vos que van a concursar, casi elijo ao final, tiña que probalos. Bueno, pois xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Tería que probalos. Vente un día por aquí. Veña, un aperto, un biquiño. Chao. Gracias. Chao. 50 euriños é que marchan para Vilanova porque foi un boi de mar, claro. Claro. Que han lle dado os 50 euros. Aí está. E agora que temos, mira, os champiñóns mateinos, ves con un poquinho de allo e perexil tamén na tixola. Por detrás teñen o corteciño que lle fixemos para axudar a que se cociñaran un poquinho máis. E agora vamos a enchelos con esta zaragallada que temos. Moi ben, me gusta, con boi de mar, máis champiñón, que lle botas máis champiñón, allo porro, perixel, levaba tamén. Perixel, allo, cebola. Ole. Isto vamos a botar un poquinho de queixiño afumado por riba, vámoslo meter no forno. Non fai falta que gratine, simplemente que funda un poquinho o queixo, vale? Pero huele moi ben, aspecto ten, Que animalada, Huele moi ben. A ver como quedan, a ver se... Estou-me derretendo, A ver se competimos co meta champiñón. No, é complicado, O meta champiñón é complicado, pero isto... No, isto huele moi ben. Ahora vou poñer un poquinho de queixo por riba. Moi ben. Bueno, vamos a deixar a Xulio Mato mentre vai metendo isto no forno. Imos falar coa nosa convidada de hoxe. Imos con Emilia de Vilel Cruces. Veña, vamos para lá. Hola, Emilia. Mira, Que tal? estas miñas veciñas que ben me quedan. El ojo? Mira onde me meteron. Foi cousa delas? Claro. Ves. O sea, que a culpa é das veciñas. Claro. Pero ti vas a ser a afortunada que vai poder probar. Mira que aspecto que teñen pintaza, sí. os champis de Xulio. Sí, A verdade é que sí. tiña un aspecto moi rico. E mira aí como andan os de Lucía. Sí, ali tamén. Lucía ainda está arjallando, ainda non sabemos ben como vai rematar o de Lucía, ainda está arjallando. Pero ti, como cociñeira, algún criterio tens que ter. Millor é o meu fillo, Sí, mellor que a ti? Sí. Ou mellor que a eles? El ten ti. É mellor que a eles? Ora métote nun brete, Tira polo fillo. É moi bo. Tira polo fillo. É moi Fai-me bo. caso, tira polo fillo. É moi bo. Que se non despois telo que aguantar, tira polo fillo. É máis como máis comida cá, Dios. Tamén é verdade, tamén é verdade. Bueno, tes claro máis ou menos por onde vai o teu gusto ou ainda non? Este daqui ten moi boa pinta. Pero, bueno, non sei, o de queixo Lucía, de sí. Lucía tamén... Has de dar unha oportunidade. Sí, é máis, eu cando me din que non me sale ben tamén se me enfada. Verdad? Pois veña, vamos ver de Eu vou Lucía. dar 50 a 50, non podo. Vale, sí, de momento sí, pero ao final non, Tens que vale. escoller un. Vamos ver de Lucía, veña. Tira Vamos. palo, damos un aplauso, Emilia, venga.
Tira, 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 tira. A ver, Aquí estamos, aquí. Emilia. Vamos a ver, eu creo que ao final isto Hola. vai coller corpo. sí, vale. Ole. Cremiña feita con queixo crema, estes mesmos champiñóns que imos poñer agora. Buah. Endadiños e cociñados ao porto. Buah. Crema de champiñóns, señoras e señores que estades na E casa. ahora? Crema de champiñóns con champiñóns que están pasados pola tixola, refogados con viño do Porto. Buah. E que iso, atención, con viño do Porto. E por riba levan os champiñóns crocantes que deshidratou no forno durante 45 minutos. E ten un sabor espectacular. Si que era meta champiñón, Meta champiñón. Isto a min faime grandismo, A ver, claro. agora o veredicto de Ten que Emilia de ser. sabor, que é o máis importante. Bueno, pero non quero que se me enfade o... Mira, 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 como vai preparar aí outro. Eu se pudera dar un 50%, Que auténtica barbaridade, Uf. Bueno, pues veña, vamos alá a ver se sabe a xente por 50 euriños, moedas do Mario e euros tamén, cantas texturas ten o prato de Lucía. 3. Tres texturas de que? 3. Refogado, crema e crocante. Dixe outra, queixo, Tamén. Pois sí, refogado, claro. crema e crocante, pero válenos con que digades cantas texturas, vale? Cantas texturas de champiñón fixo Lucía? 3. Refogado, crema e crocante. Veña, vamos a abrir o forno de Don Xulio Mato. Tira, Palo. Vamos a abrir o forno de Xulio. Por Vamos favor, allá. que lle soe algo aí a Xulio. Aí está. A mí, eu Espera, son- ven por aquí, eu ven son por aquí. de- Ven por aquí. Pip, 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 pip. Mira, É que mira, se non mira, te ven na mira, casa. que xa É como fundeu. vamos me ver... Xa fundeu. Ah, por eso non hai fogado. E vamos para aquí. Hacemos de pai. Veña, Non estás facendo caso, Fontanero? a quen? Aos meus champiñóns que están maravillosos. Un aplauso para estes champiñóns. Vamos a dar un aplauso, veña, aos champiñones de Don Xulio Mato. Vou poner este para Vamos a dar un aplauso. Gracias, cañotas. De nada. Non fallas, De nada, de nada. Super cañotas para ti. Super cañotas, verdad? Super caño. Super caño. Mira que bonitos, Emilia, que te parece? Ole. Eulen moi ben, Moi ben. Moi ben, A ver se te gusta como está. Mira, vamos a poñer dous para que... Ole. Porque vas quedar con gana. Pois veña, Vamos chegou o a momento de Que probar. non Vamos comigo para a lá. mediodía e vou papar todo. Por aí. Emilia, queres probar? Pois sí. Pois veña, vamos para lá. Non sei que dixo a Emilia que se riron as veciñas, Veña, vamos. Tira palo. Oi, que boa pinta. Bueno, pois Emilia, aí tes Vou por aquí. o prato de Lucía, os tres texturas, e aí tes o de Don Xulio Mato, cando queiras podes probar. Vale. Vaille dando, veña. Vale. Mira para as veciñas. Veremos a ver que é o que pasa. Imos á rúa. José Luis, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, bueno, vendo o programa. Así me gusta, é o que tens que facer, é o mellor que hai que facer. É así, Desde logo. Por 50 euriños, dime cantas texturas de champiñón fixo Lucía Vázquez. Eu creo que 3. Moi ben, un aplauso, veña. Aí está. Eses son de moeda, aí está. José Luis, que levas 50 euriños, moitísimos parabéns, vale? Moitas gracias. Veña, un biquiño grande. Vente por aquí cando queiras. Chao, chao. Hasta logo, hasta logo. Bueno, pois, Emilia de Camanzo, en Vila de Cruces. Ah, probou só o teu? Sí, falta este. Ah, falta o de Lucía. Ah, vale. Pois valle dando. Valle dando. Atención, Ah, non dixen, é verdad. Que? O domingo, para toda a xente que está na casa, o domingo a 1 do mediodía imos estar en Catoira da Biblioteca Municipal asinando, falando, abrazando, bicando, contando anécdotas. Bermuteando. Bermuteando. Sobre o libro das recetas do Voltas co Prato. Eu estou. Sí? Sí. Eu estou. Aí está. Gustache. É que acaba de confirmar. Ti estás? Eu estou. Estás contento? Sí, claro. Lucía está? Eu teño que traballar. Oh. Pero ven despois o café. Ah, vale. Vale. Pois imos alá. Emilia de Vila de Cruces, despois de probar as dúas receitas, da de Maus cociñeiros, quen gaña o a Voltas co Prato dos videoxogos? Bueno, os dous tamén, pero de... Ola, Lucía! Coas tres texturas! Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañá.